Que depresión. Que depresión teño, Que depresión teño. Comezou a terceira federación. Rapaces, benvidos ao stream do Enxogo, o Enxogo na rede, o Enxogwich 2. Comezou a terceira federación. Ai, que día máis malo para a miña existencia. É un día fatal. O Arzúa perdeu 0-2 ou 2-0 nas Somozas no Manolo Candócia, pero non pasa nada. Acaba de comezar a terceira federación, queda moitísimo, imos falar da primeira, da segunda, da primeira federación, da segunda federación, da terceira federación, imos falar de todo. Por certo, Vero Boquete, que estivo a semana pasada aquí connosco, marcou esta semana co Milan, que gañaron 8-1, e xa leva 2 goles, que dixo que si marcaba entre 10 e 15 que viña, que si non viña igual, bueno, pois vir vai vir, porque xa leva 2 goliños. Pero, señoras e señores, como ven, hoxe leva unha indumentaria acorde á grandísima persoa, o grandísimo central, o grandísimo Arzuán, que vai estar connosco no Twitch do día de hoxe do Enxogo. E non é outro que o grande, único, inimitable, Pablo Insua, don Pablo Insua. Grande Pablo Insua, que tal? Como estás? Hola. Que tal? Como estás, tío? Moi ben, moi ben. A ver, a verdad que moi ben. A ver, bueno, a ver, que... Estás contento de verme, verdad? Claro. Además, mira, puxen a túa camisola, tío, por detrás. Mira, para que o vexa a xente, non é... Vese aí. Sí. O 3 de Insua, ves o 3 de Insua, aí está. Táme caendo porque teño un pouco gastadiña xa, pero bueno, non pasa nada. Bueno, que tal? Como che vai a vida, tío? Moi ben, pois aquí estamos. Dime. Como che vai a vida, digo? Como che vai a vida? Ben. Moi ben. A ver, ahora sí. A verdad que moi ben. Estou aquí ca recuperación, a verdad que marcha ben, e polo resto todo en orden. Bueno, porque hai que dicir que don Pablo Insua agora mesmo está lesionado, sufriu unha rotura do ligamento cruzado, non? Sí, do cruzado. Por segunda vez, ademais, non chegaba con unha, o rapaz tuvo que sufrir outra segunda rotura, porque é así, porque lle gusta que vaya así o tema. Está no proceso de recuperación, nada, que che queda pouco, non? Sí, sí. Levo no cuarto mes. A verdade que as sensacións son moi boas, eso que ti dis, a segunda vez que paso polo taller, estou a facer o home biónico. A verdade que eso, o que te decía, as sensacións son moi boas, comparo tamén ca primeira vez, penso que vou moito mellor. A ver, contando xos días para voltar a estar co equipo. Bueno, que digo eu, dis que eres o home taller, o home biónico, que estás pasando moito buscando pezas de recambio, puxeronche ferros ou non? Tes ferros ou non, por aí? Sí, algún tornillo pon, algún tornillo que outro... Sí, pero esos biodegradables, desaparecen. Eso, o sea, desaparece, en plan, poñen chuchí, aí e despois desaparece, ala, ou como vai? Eso din, polo menos, eso é o que din. Pero, joder, faranche algunha placa ou algo, non? E despois verás que non tes nada. Sí. Na izquierda, que foi a primeira, aí non hai nada. Na dereita veremos, a ver. O sea, absorbeu o propio corpo. Increíble. Bueno, polo menos non partiche la misma, Se chegas a partir la misma, sería un... Non sei que será mellor, pero bueno, a verdade é que... Bueno, non sei, tío, ti saberás. O sea, ti verás como está respondendo o teu corpo. Non? A ver, é máis ou menos. O sea que, a verdade que é jodido, pero xa pasou. Non, que a vida é dura como o cañoto dunha verdura, eso sempre digo, é verdade. Por certo, vexo que estás mirando moito para un lado, non sei se é porque está aí a tua querida parella ou porque estás xogando o Celta de Vigo, que está no descanso e vai gañando 1-2 ao Real Madrid na volta ao Santiago Bernabéu. Así que imos estar moi atentos, señor Enxogo, supoño que irá poñendo por aí o resultado, cando haxa un gol, eu tamén teño unha tele aquí arriba, así que se hai un gol ou calquera cousa, pois iremos comentando así pouco a pouco. Bueno, teño un montón de cousas que mostrarche e quería facer como un repaso pola túa carreira, porque por sorte conocémonos desde nenos, claro, sei moitas cousas de ti que non se poden contar, sei outras que se poden contar e que a xente non sabe. Ti tamén sabes cousas de min que se poden contar e cousas que non sabe a xente, pero que se poden contar. O sea que vamos a intentar un pouco desgranar a túa vida futbolística. Eso, que vexo que pon por aí CRTVG nos comentarios. Podedes deixar as vosas preguntas para don Pablo Insua Blanco aquí nos comentarios e xa imos falando como vai a situación.
antes de nada vouche poñer un vídeo, a ver se te acordas desto, vale? A ver se te acordas desto, Pestaña de Google Chrome, aquí está. Pablo Inso empezou, obviamente, nas categorías inferiores do Deportivo. Bueno, estiveche no Rosalía, non? Por aí adiante, estiveche no Rosalía, tal, non? Arzúa, primeiro no Arzúa. É que tamén teño cada cousa, Francañotas, primeiro no Arzúa, claro. Por favor. E despois marchaches ao Rosalía, non? Rosalía, sí, señor. Rosalía Castro, que despois pasouse a chamar Santiago Compostela, chamase o equipo. E daí fun a canteira do Depor. Moi ben, daí fuches a canteira do Depor. Hai unha historia que eu sei, o sea, que nos contaches moitas veces aos colegas de Arzúa, que é que teu pai levábate a Coruña, non? Entrenar todos os días cando ti estabas en Arzúa, porque é eso, a educación secundaria obligatoria, que ainda se sigue chamando así, digo como se fuera COU, sabes? Digo, levábate teu pai todos os días cando tiñas que adestrar a Coruña, non? Unha vez que fichaches polo Depor, ou ibas xa ao bus, ou como era a vaina? Ibas ao bus ou algo así? Ata estuve 3 anos indo dende Arzúa, levaba a miña nai e meu pai, alternaba un pouco. Eso, pois sí, non sei, infantiles e cadetes que entrenaría 3 ou 4 días por semana, máis o partido. Bueno, a verdade que para ese era un sacrificio grande, a verdade é que sí. Terlle que dar... Hai que estar agradecido, a verdade que sí. Joder, terlle que comprar unha casa, Pablo, ou algo, eu que sei, algo tens que regalar a teus pais por andar cargando contigo toda a vida. A verdade que sí. E despois collías o bus, ou había bus do Depor, que vos ia recollendo por aí, ou como era a historia? Sí, despois había días que facía tamén tiñan a Santiago, dende Santiago, porque había máis rapaces que ian desde Santiago e arredores, iban xogar a Coruña, e, bueno, a veces iba a Santiago e collía ali o bus, cando, bueno, pois igual, se non me pen levar, pois buscaba maneira de ir a Santiago, pois, claro, ti collía o bus do Depor que ia con rapaces de Santiago a Coruña, e de volta. E despois, bueno, claro, ibas con Álvaro Lemos, entre outros, non? Sí, señor, sí. Gran Álvaro Lemos, que sodes moi colegas. Hai por aí algunha preguntiña xa para ti que está poñendo a xente, obviamente, eu creo, señor Enxogo, ti solta a pregunta. Aí está, solta a pregunta, señor Enxogo. Esa é a pregunta do millón que quere saber todo o mundo. Chegaremos a falar do Depor, pero bueno, xa podes ir resolvendo, ahora estamos ao principio. Volverá Pablo Inso algunha vez ao Deportivo, ainda que sea en Primeira Federación? Eu sei que a min encantaríame voltar. Ao final o Depor é o meu equipo, é o equipo que sinto de verdade de corazón, a verdade que sí, chegado o momento gustaríame voltar, pero bueno, tamén hai que estar agradecido o que cada un ten, e a verdade que no Huesca estou super a gusto, síntome super ben tratado, incluso, bueno, nestes momentos que tiven as lesións, a verdade que hai que estar moi agradecido e bueno, respetar o equipo e respetar a profesión. Guau, tío, sabes o que non tes Pablo Inso ASD Compostela. Déxete de por Pablo Inso ASD. Sabes o que non tes en Huesca? Bueno, en Zaragoza, que é onde vives? Que? A ver, dime. Boa conexión a internet, porque se corta. O sea, cortas así de vez en cando, sí. O sea, moito AirPod, moito tal, moito moderneo, pero ao final os gigas, os megas, onde están? Onde están os gigas e os megas? Entendes? Pois supuestamente ia un avión, pero deron de engañar aquí. Dillo ao Huesca que poño fibra, exactamente. Bueno, que dicía eu que che iba a enseñar unha cousa cando empezaches no Depor, no Fabril, eu teño por aquí anotado, na 12-13, xogaches 36 partidos e marcaches 2 goles, ti non te acordarás, eu teño un póster ademais teu na casa que deran non sei se foi co de Xteu, con algún xornal deportivo, teño un póster teu na habitación, estabas moi noviño, xogando como xoga el, porque vos non o sabedes, pero Pablo Inso xoga ca lingua fora, en plan, xoga así, ca lingua fora. Claro, a mí sempre me puxo moi nervioso, porque calquer día danlle un castañazo así e queda sin lingua, o sea, é verdade, xoga así ca lingua, que sí. Sí, desde pequenos adestradores sempre de corregir eso, pero nada, non había maneira. A parte no brao, a lengua, a saliva todos, os labios todos cheos de secos da saliva. Sí, unha imaxe un pouco lamentable, pero bueno. É un vicio un pouco malo, que vivo de xogar cos pés non da cara. Non, eso é verdade. A ver, feo tampouco é eso, pero bueno. Bueno, vouche poñer unha cousa que teño, veña, que senón non a poño e non hai maneira. Fíxate aquí, acórdaste
deste gol. A ver se se escoita. Escoitas ou non se escoita? Si está lo escoita. Aí está. Espera, desde o principio. Mira como sube. Mira el solo. Con dorsal 4. Bueno. ¡Qué golazo! Mira como celebra aí. Truña. Aí. Peña, un japo. Mira. Outra vez. Mira. ¡Ole! Vámonos a poñer outra vez, por si non o vistes. Veña. Vamos aí. Mira que parede. Como chega un central ao Beckenbauer. Que remate, que gol. Iso Bauer. Mira. O japo aí. Mira. Ai, pai. Para que quede claro. Aí está. Que golazo. O montaxe vai, Fran Cañotas, do vídeo. Aí está, sí, aí está. A montaxe e todo vai Fran Cañotas. Ese gol foi nun partido de máis contra o Celta B. O sea, contra o Celta B, cando estaban en terceiro os dous, non? Sí, foi o derbi de por ver Celta B, sí, estábamos en terceira, sí. Foi dos últimos que metí, Bueno, no. Pasaron anos, pero... Tío, no, tes goles importantes, que despois falaremos deles, tes goles importantes, vamos. Joder, é para que queres máis. Se és central, para que queres máis. Hai nos que marcar, cando hai que marcar. Claro, aí está. A ver, outra pregunta que ten por aí o señor Enxogo. Se estiveran Cese de Arzúa e Dépor na mesma categoría, volverías ao Dépor ou escollerías o queixo mecánico? O queixiño mecánico, sin duda, Aí está. Pois mira que trouxen. A terra, a casiña. Mira que trouxen. Queixo de Arzúa para comer aquí durante a retransmisión. Aí está, vedo. Queixo de Arzúa. Ti non tes, claro, aí. Mandaronche teus pais algo disto. Teño sempre. Sí, pois trouxen queixo para... Bueno, pois eso, para ir falando un pouquiño do tema, comentando e tal, e non sei que. Hai unha polémica desta semana con respecto ao Dépor que vou intentar introducir mentres comparto aquí a pantalla. Hai unha polémica, non é unha polémica, é un pouco, tontería, que é a da terceira camisola do Dépor. Non sei se viches que a xente, pois, non sei se criticou, non sei ben que dicir, porque non é que se criticase en sí, senón que non sabes que sempre o Dépor tiña a camisola da bandeira de Galicia, e este ano fixeron a cruz, que está bonita, o sea, a min gustame a cruz, e deixaronlle como unha esquina aí da bandeira de Galicia como poñémosla, pero non poñemos, o sea, que che parece a camiseta en si? Gústache esta equipación? A ver, a verdade é que a cruz paise bonita, pero como viñan sendo as terceiras equipacións que a bandeira, a cruz da bandeira de Galicia, pois gustame menos que as anteriores. Al final, o que me gusta é que vaya de lado a lado, que se vexe grande, que sexa realmente identificativo de Galicia, que é do que penso que se trata, e así pois queda como medio, non? Medio sí, medio non. Claro, é que a min a sensación que me dá con esta camisola é como... O sea, se quitan a bandeira... O sea, a mí non me importa, que quero dicir, que saberá o Dépor o que ten que facer ou o que deixe de facer, sabes? Non somos aquí ninguén para dicirlo, pero casi era mellor que lle quitaran, non? O resto todo da bandeira, se cambian a poñerlle a cruz, que poñerlle esa esquina aí arriba, non? É un pouco... Non sei. Non? Non che parece? Podría ser, mira. Sí. Igual era mellor, pois eso, coa cruz azul queda guai, pero non sei, é un pouco... Sí, pero non. Claro, é como un casi, é como un demasiado, pero non o suficiente. Bueno, non pasa nada. Bueno, estás no Dépor, chegas a debutar no Deportivo en Primeira División, o debut de Pablo Inso en Primeira División foi bastante curioso. Dentro de todas as historias do fútbol que hai, o debut de Pablo, aínda que non nos saibades, foi en San Mamés, diante do Athletic Bilbao, non? Creo que foi, sí. Exactamente, sí. Diante do Athletic Bilbao, de Llorente, o sea, un Athletic Bilbao moi potente, un Athletic Bilbao bo. É curioso porque ese ano xogou 3 partidos en Primeira División. 3, están aquí, non minto, están na Wikipedia, se entrades, temporada 12-13, que é a mesma na que estaba en terceira co Dépor, o sea, co Dépor B, temporada 12-13, 3 partidos e foron San Mamés, Vicente Calderón e Camp Nou.
A ver. Vamos a ver. O primeiro partido en San Mamés creo que foi 3-1 ou algo así, non me acordo. O sea, estou falando de memoria. Fora 1-1. 1-1. 1-1. Bueno, sí, pues mira, 1-1. Sí, Vale, 1-1. Un puntiño, non está mal. Despois fustes ao Calderón. E no Calderón, recordo que facías parella de central con Roderick, pode ser? Con Roderick. Estaba un tal Radamel Falcao, que agora está outra vez na Liga, que está no Rayo, e marcou vos cantos, ó. Cantos vos fixo? 5 goles. 5 goles, 5 goles, tío. O sea, que foi 6-1, algo así, ou 5-1. Non sei, non me acordo, así, algo así. 6-1. 6-1. O sea, para ti, xa fora de que, obviamente, era máximo nivel, non era o primeiro, o segundo partido que xogabas, como, desde dentro, como foi eso? O sea, foi como ver, pues imagino que avións, non? Todo o rato. Sí, primeiro en San Mamés, acórdome que entrei, pues non sei, a falta de 20 minutos, había empatado, eles estaban atacando seguido, poñen centros a Llorente. Eu, cada vez que poñen centros a Llorente, non vía luz, era como, facíase a sombra detrás dele, decía, pero isto que é? Semejante animaliño. E, bueno, aguantamos, salvamos aí o empatiño, e despois co Atlético, cada vez que marcaba gol Falcao, poñían como un rugido de tigre de animación do estadio, eso parecía, era un zoo eso era foi terrible. E ti despois xa do terceiro ruxido xa no cuarto e no quinto xa, isto que é, isto pero, o sea, foi como moi sufrido, non? Imagino, o sea, despois segundo partido... Sí, porque aparte, claro, bueno, chegas o primeiro día, que inocencia, de xogar primeira, bueno, empatas e iso, bueno, tampouco é tan difícil. O segundo día, zas, a cada un o seu sitio. Pero a verdade que a experiencia foi increíble, axuda tamén para traballar máis, valorar o que é xogar na primeira división. Despois tuve a sorte de xogar tamén no Camp Nou, que xa foi un pouco máis tranquilo o partido. E, bueno, a verdade que dentro do resultado e todo eso gardo como experiencias agora, gardo como experiencias boísimas. No día foi... Claro, no día foi duro. Pero bueno, tamén, quero dicir, canta xente verá, que non creo que haxa moita, canta xente verá que o seu debut ou os seus 3 primeiros partidos fosen neses 3 campazos, porque é como chegar e dicir, boa, estou na elite do fútbol mundial, xa non do fútbol español, tío, sino do fútbol mundial, porque estás en 3 campos míticos. Sí, a verdade é que esos poucos campos en teoría mellores hai para xogar. Está claro que igual sempre prefere xogar na casa máis arropadiño para empezar, pero bueno, como xogar aí encantado, a verdade que como un sueño, non? Que tes de pequeno xogar en grandes campos e de primeiras eso que entres dos mellores, o sea que pouco máis se pode pedir. E no Camp Nou como fora o partido? 2-0 ou así, non me acordo. Sí, era un partido 2-0 que aparte Messi levaba, creo que solo faltaba xogar contra solo Depor para marcar en todos os partidos dunha volta, ou se había sido. Vaya. Fora suplente, entrou na segunda parte e meteu gol. Claro, cabreouse un pouco tal. Claro. Claro, a cousa é a seguinte, agora que non está Messi na Liga, ti crees que teño unha mosca por aquí, agora que non está Messi na Liga, ti crees que o imos botar moitísimo de menos? O sea, ti crees que vai ser como, sabes, perdelo? Home, eu penso que sí. Penso que un xogador así sempre se bota de menos. É alguén que faga as cousas que fai el, non hai. Telo na Liga, eu falo como xogador, pois enfrentarte a el, se non o mellor, pois dos mellores do mundo, pois é algo que se vai botar en falta. Despois, por suposto, na televisión, eu penso que sí. É un xogador tan incrível e tan difícil de repetir que non poder velo na Liga, pois penso que non é positivo. Bueno, acabades de ver que puxo o scroll é iso que pasa por aí abaixo, que eu a veces falo así. Acaba de poñer o señor Inxogo que marcou Benzema, estou no vendo de cabeza, sí, rematou de cabeza e fixo 2-2, así que minuto 46 e medio, Real Madrid 2, Celta 2. Imos con máis cousiñas, isto mola, mira. Atención, Galicia, fixadevos que cara. Bueno, fixadevos que home, que estilo, que maneira de baixar dun autobús, quer decir, o sea,
como se pode ser máis interesante a hora de sair dun autobús cando vas xogar un partido cos seus cascos, bits, ou como se, bits, fixadevos nel. Que clase, mira pa aí, Isto debe de ser da túa primeira temporada, por aí. No, na primeira en segunda división, sí. Esta da primeira, da temporada 13-14. Sí, da 13-14, que é outra cousa curiosa que hai sobre esa temporada, que fixeches 3 goliños, eu creo que marcaches no primeiro partido, nas Palmas, non? Sí, o primeiro foi nas Palmas. En agosto, sí. O primeiro partido da Liga foi, sí, 1-0, 0-1, goliño, para empezar ben. Bueno, está ben. Vamos coa seguinte foto. Bueno, obviamente, o ascenso, o sea... Como foi? Mira, estás aí con Luis Fernández, vémoslo aí con Luis Fernández celebrando. Como foi eso, tío, de ascender con un equipo, co teu equipo, sabes? Porque ao final é o teu equipo no que te criaches. Sí, foi increíble, a verdad. Eso, es que era o meu primeiro ano de profesional, xa é un ano que é especial, disfrutas o que máis, porque é todo novo, todo super especial. Encima as cousas pois estaban salindo perfectas, non se podía pedir máis, e encima pois co ascenso. Foi un ano maravilloso, pois o día da celebración, o día do partido do ascenso, pois foi algo increíble, algo que non penso que non se me vai olvidar nunca. Xa. Despois chegou, pois imagino que outro dos momentos máis bonitos da túa vida, que é o momento, si pasa isto, si quere pasar, a ver, aí está, o momento de premio no 11 ideal, con Carlos Latra aí detrás, fixadevos, con Carlos Latra aí detrás, no 11 ideal da Liga Adelante nese ano, no ano do ascenso. Sí. Home, ves a foto é bonito, pero nese momento mira que o pasei mal, porque non me gusta nada así como falar en público. Claro, é que... Iso é unha das cousas... Estábamos ali, pois, eu que sei, canta xente había, todos os xogadores... Estaba Cristiano, non? Estaba toda esta xente. Ca rusa, que se non sei o nome. Georgina non é rusa, tío. No, Georgina é a de agora, que tiña antes. Non me acordo como era a moza de antes. Non me acordo. Bueno, é igual, sí. Acórdome que tiña que baixar un caderiñas e foi subir. Irina. Moi ben, señor Enxogo. Foi subir, as pernas bailaban, non podía nin caminar. Depois... Claro. Subín e quería marchar canto antes, falar rápido, ver o trofeo, que sí que me facía ilusión, pero a verdad que o pasei mal nese momento. O recordo moi bonito, pero sí. Onde está ese trofeo? En Arzúa, teño unha casa en Arzúa, ali na casa dos meus pais, teñen ali o mausoleo. É verdad, que chovín, sí, que chovín, é verdad, ali no salón. E ali están os trofeos no salón, sí. Está tamén a medalla de campeón de Europa sub-19, porque este señor con 14 minutos de xogo ou así, non sei con cantos minutos de xogo, este señor é campeón de Europa sub-19 en Estonia, no ano que ano foi, non me acordo que ano foi, a verdad, pero bueno, que fuches campeón de Europa sub-19, o sea, tío, con 19 anos a que aspirabas na vida? O sea, a que aspirabas? Home, a verdade é que foi importante porque sempre, pois, esos campeonatos, ir ca selección, encima lograr ser campeóns, pois, ten moita repercusión, axuda tamén no propio club, pois, quizáis a que te valoren un pouco máis, que che den máis a chance de subir, de entrenar co primeiro equipo, de xogar amistosos. A verdade é que penso que para a miña carreira, para empezar, pois, foi algo moi importante. Creo que hai unha pregunta, non, señor Enxogo, por aí, me parece. Cal foi o teu mellor adestrador? Alfonso Pérez Caneiro, o noso querido compañeiro de deportes que está atendendo aquí ao stream. Como debe ser, Alfonso, como debe ser. Eso é estar facendo o teu traballo. Que é facernos publicidade ao resto dos compañeiros. Veña, cal foi o teu mellor adestrador? A ver, tiven... Espera. Vamos a quitar o da hora, sabes? Porque, pues, si... non vale dicir o da hora, vale? Veña, non vale dicir o da hora. Pois, a ver, eso, tive moitos vós, pero a min gustaba moito o do Xalque, Domenico Tedesco, pese a que, bueno, eu casi non pude nin participar, estuve prácticamente todo ano de baixa, pero
gustaba moito no día a día o trato cos xogadores, a maneira de preparar os partidos, esa ilusión que el tiña tamén, ele estaba empezando, esa ilusión que nos transmitía os demais, bueno, para min, se teño que quedarme con un, quedarme con el. Era moi noviño, non? Tedesco, creo que Sí, era cando estaba ali, 31, 32 anos por aí, que aí en Alemania apostan bastante por entrenadores xóvenes. Sí, sí. El eso, viña, sí, era o seu primeiro equipo profesional, entrenaba, bueno, equipos de rapaces e tal, se o viña facendo moi ben, deronlle a oportunidade, eso, tiña de 31, 32, había xogadores máis vellos que el. Continuamos facendo repaso de fotos por aí. A ver, que teño máis fotiños. Ai, que te saquei. Onde estás, tío? Ah, aí estás. Mi má, como estou liando, Como lío. A ver, vamos pasar outra foto. Vale, aí está. Mira. Pablo Insua, Fran Cañotas e Dani Mayo no campus Insua Quintela de Arzúa. Aí está. Este campus, seguramente vos acordedes moitos, porque foi un campus famosísimo na historia do deportivismo. Foi o campus máis famoso da historia do deportivo, en serio. O sea, está a altura do centenariado, o do campus Insua Quintela, porque nese campus, os tres mosqueteiros, aí está, nese campus pasou isto. Veña, ti podes, ordenador. Acordaste desto, Pablo? Sí, acordo. Acordaste desto. Mira, aí Pabliño, o compañero da Radio Galega Alfonso Pardo, e aí está Fernando Vázquez, que nunhas declaracións nese campus dixo como, bueno, pois como que o Deportivo non podía optar a fichar o que primeiro quería, nin o segundo, que a veces tiña que ir pola quinta, sexta ou sétima opción. Cortáronlle a cabeza. Podemos decir que lle cortaron a cabeza pola túa culpa, Pablo? Pola culpa do que lle fixo a pregunta, non teño nada que ver. Seguramente serías ti, non sei se serías ti, Sí, seguro. Seguro. Fixádemos a cara de Pablo de que estaba moi interesado na pregunta a resposta de Fernando Vázquez. O sea, estaba mirando o WhatsApp aí mentre estaban preguntando. O sea, non era consciente de que estaba cortándolle a cabeza ao seu adestrador e o tío aí co WhatsApp, seguramente, pois non sei, o camoza ou cosa, e a ver se acaba isto, que estamos aquí tal, non sei que, está aquí Fernando, falando das fichaxes e tal, non sei que, e mira, plas. Eso foi maravilloso, O sea, foi gol de Vinicius, pero cago en diola, tío. Bueno, vai nos revisar o VAR ou que? Algo parece. Bueno, pois gol de Vinicius, 3-2. 3-2. Bueno, que fora unha cousa un pouco random, non? O sea, un pouco raro isto, fora. Sí, a verdad que sí. A verdad que, bueno, personalmente, pues, había sabido moi mal por eso, porque ven, bueno, pues, claro, ali bueno, pillar un pouco o campus, falar un pouco e que, bueno, eso desencadenarse na situación que foi, pois, bueno, foi un pouco amargo, pero, bueno, son cousas da vida, cousas que pasan e nada, a verdade que, bueno, de Fernando sempre teño que estar moi agradecido porque foi o que realmente me deu a oportunidade de ser profesional, de vivir do fútbol e só teño, bueno, boas palabras para él e sempre deseando o mellor. A ver, que hai preguntas por aí. A ver, dalle, señor Enxogo, a ver que pregunta temos para Pablo Insua. Pablo, que che gustaría máis para ir de tapeo? Queixo de Arzúa, salchichas alemás ou chiretas oscenses? Home, se non digo queixo, mátame, non? O sea que... Home, é que... Realmente, a verdade é que o queixo... Número 1, a ver, pero teño que dicir que as salchichas alemás... Tan boas? Están moi boas, moi boas. O que pasa é que pedíamos salchichas, se poñen unhas salchichas de 1 metro, 1 kilo de patatas sempre. Entonces, ao final... comían moita patata. Pero as salchichas eran moi grandes, non? Sí, grandes. 1 metro, tío. Salsa e bañaban en salsa. Digo 1 metro, pero bueno, que eran enormes. Non sei exactamente o tamaño. Sí, pero eran un rollo así, non? Sí. Así grande. Pasou o tempo e creouse a Peña Pablo Insua en Arzúa, que aí, bueno, verás un montón de xente coñecida, obviamente, de Arzúa. E despois chegaría a época do Leganés. Eu creo que isto foi, vamos, o teu momento, o gol do ascenso do Leganés. O teu momento. O sea, que
que se che pasou pola cabeza? Vou ir pasando fotos mentre contestes porque hai algunha foto chula. Sí. Home, a verdade é que cando pensas meter un gol, pois, bueno, estás, cando eres novo, pois, un gol na final da Champions, na final do Mundial ou nun ascenso. Foi así, logrei o gol, quedamos 1-0, ademais que como máis especial todavía, ese día logramos o ascenso co Leganés por primeira vez na historia e a verdade que foi un momento super especial, super. E aí vemos a teu irmão, tamén a Joaquín de Arzúa, que a bandeira de Galicia, que pon Arzúa, que é a bandeira que leva Joaquín a todos os lados, porque Joaquín é o rapaz que está, o de gafas, que está á esquerda de Pablo, á dereita das súas pantallas. Ese home vai a todos os sitios con esa bandeira. Desde ese día vai a todos os sitios con esa bandeira, o sea, está bautizada esa bandeira. E a casualidade, a vida, fixo que ao día seguinte ascendera o CS de Arzúa a terceira división. O sea, ao día seguinte do teu gol e de ascender, ao día seguinte subiu o Arzúa a terceira división. Mira ti como é a vida, As voltas que dá. Sí, señora, estou ca camiseta que xa estábamos a pensar que era posible o ascenso e sí, se logrou o día seguinte, mira. Mira, ves? E aí sigue dando guerra ao Arzúa. Dando guerra, tío, hoxe empezou o tema así complicado, pero bueno, non pasa nada. Bueno, e despois eso, que falabas antes, a fichaxe polo Schalke, un Schalke no que a verdad que non participaches moito, creo que xogaches un partido, me parece, porque tiveches o problema de corazón. Que foi exactamente o que tiveches? Creo que tuvo un xogador do Obra tamén. Sí, empecé como, eu notaba que me fatigaba moito, que, un día pois tiña así un pouco de fiebre, veron os médicos do Schalke, dixenme que iba a facer unhas probas, viron que tiña líquido nos pulmóns, que era decían eles que era dunha neumonía, entón, tuveronme que extraer ese líquido dos pulmóns, e ao día seguinte notaba moitísimo dor no peito, tamén foronme a facer unhas probas e viron que tiña líquido, pero dor do corazón, entón, tuveronme que mandar ao hospital, porque, claro, si cada vez tiña máis líquido, pois o corazón non tiña espacio para bombear, entón, tiñame que ter ali controlado. E a verdade que pasei un mes no hospital, despois, claro, dixenme que tiña que estar 2 ou 3 meses sin pasar de 120 pulsacións, entón, non podía entrenar, e claro, 4 meses parado, ao final volves e necesitas 2 ou 3 meses para poñerte en forma e cando estaba en forma a temporada xa había ido, entonces, eso, a experiencia nese sentido non foi boa, pero o club, é un club moi grande, o vivín ali en primeira persona outro nivel, a verdade é que é un club de outro nivel. Outro nivel, é curioso porque xusto estes días está de actualidade o Schalke polo caso de Sergi Enrich. Non sei se o liches, se sabes que, Sergi Enrich, o polémico vídeo con Luna, cando estaban no Eibar e tal, a propia afición conseguiu que se bloquease a fichaxe de Sergi Enrich polo Schalke. O sea, tanto sentimento hai de comunidade ou tan importante o club en sí, ou para a xente, máis ben, para o club, que bloquean fichaxes deste... Que a mí me parece moi ben, vai por diante que o bloquearan, pero tanto chega a ser ese sentimento? Sí, a verdade é que aí realmente sí que os aficións teñen moitísimo peso, pero penso que non só no Schalke, sino a maioría, por non dicir todos os equipos da Bundesliga, os clubes teñen moitísimo en conta a opinión dos aficionados, as ideas, o que queren para o equipo, e o respetan moito, ao punto ese, que son capaces de ter a xogadores con acordos e a xente ser capaz de botalo atrás. Hai unha cousa que eu creo que che agradecerei, no nome de todos os que somos do grupo de Arzúa, é o día que te fomos ver ali, que fomos a verte a Gelsenkirchen, ou como se diga, que xusto coincidía que era o partido contra o Borussia, era o fin de semana do Borussia-Schalke, o derbi da Cuenca do Ruhr, e entón este señor levounos ao Signali dunha parte onde había 10.000 colgaos, directamente 10.000 colgaos do Schalke, nun estadio que ten 80.000 espectadores, así sonaba o Signali Iduna Park ese día.
Bueno, increíble, non? O sea, Sí, a outro verdade é rollo. que o ambiente, bueno, que clima de derbi ali entre o Schalke e o Borussia, o ambiente era increíble. Encima, penso que foi dos partidos máis increíbles que pode haber, cun 4-0 Claro. en contra e remontalo ata un 4-4, entón foi a fiesta perfecta. A verdade é que foi un Foi partido unha increíble, increíble, foi increíble. foi unha festaza, 4-0 descanso. Era o último ano de Aubameyang no Borussia antes de marchar para o Arsenal, foi o último ano. De feito, eu recordo que foi o primeiro partido que vin con VAR in situ, porque xa estaba o VAR ali en Alemanha e marcou Aubameyang e despois expulsaron, no? Algo así. Foi unha movida así, expulsaron, no? Sí. E iban 4-0 ao descanso. Eu recordo que, claro, nós no descanso, pois eso, fomos ao bar do estadio, que é unha pasada, como teñen organizado todo con tarxetas pagas e non sei que, non andas nin con cartos ali, e bueno, movéndote pim pam, tal, non sei que, estaban todos o sea, os do Borussia, eso era, vamos, a felicidade absoluta. E ao final, claro, como lles empataron o partido, e incluso tuvo algunha para marcar o Schalke nas últimas xogadas, un par de corners e tal, o sea, eso foi increíble, o sea, foi igual o mellor partido que vi na miña vida. Sí, non sei se te acordas, temos un amigo, antes de empezar o partido, chama Alteiro, e di, este partido cheira 0-0. Sí, Mosteiro. Cheira 0-0, dicía. Este partido cheira 0-0, dixo el, cheira 0-0. E nós en plan, pues menos mal, amigo. Veña, vamos con outra pregunta que lle vou poñer un vídeo do Schalke, outro máis, antes de falar do Lugo, que nos queda nada xa para rematar. Vamos con outra pregunta, señor Enxou, que teñas por aí. Ficharías polo Celta se te chaman... A verdade é que penso que non. A verdade é que non me sentiría cómodo, penso que nadie estaría cómodo e penso que non sería unha boa decisión, sinceramente, con todos os respetos, pero penso que non sería cómodo para ninguén. Estás seguro? Estás seguro? Sí. A Lemos non lle importou moito, A Lemos deulle igual. A ver. Cada un, pero eu penso que... Bueno. Vale. Non teño moita dúda. Bueno, pois por ir pechando xa, Pablo, mañá xogas co Lugo, non? Sí. Está para xogar, O equipo xoga. Está para xogar, sí. Antes de falar do Lugo, quero poñerche un último vídeo que este é tamén increíble. O sea, é increíble este vídeo de como foi tamén isto ao rematar o partido ali, estando ali no estadio. Mira, fixadevos a afición. 10.000 tíos. Xa estaba vacío, o signal Iduna Park. E aí está a frase do noso amigo. Aí vai. Vamos, hostia, vamos. Lástima de 5 minutos máis. Lástima de 5 minutos máis. Ese é o resumo, no, do que foi ese partido. Bueno, o partido de mañá diante do Lugo. A ver, contanos con que sensacións chega ao Huesca e como vedes ao Lugo, que a semana pasada falábamos aquí nun xogo de que Gerard Valentín anda como unha flecha, así que contanos un pouquiño. Ben, a ver, os dous primeiros partidos, a verdade que as sensacións son moi boas, logramos a vitoria con moi boas sensacións. Estes dos últimos partidos, pois, pese que o xogo non foi malo, non se deron os resultados. E, bueno, máis que nada é que estamos un poquinho no principio de tempada, o equipo está ainda, penso que por facer, chegaron moita xente nos últimos días de mercado, e, bueno, o equipo estáse facendo, a segunda división é larguísima e o que importa, bueno, eso, agora ir facendo equipo, por suposto que se necesitan os puntos, e xogamos para lograr os puntos, pero eso, irse conxuntando como equipo. E penso que, bueno, vamos nun momento de xogo bo, pese a que ahora vimos de 2 derrotas seguidas nestes dos últimos partidos, penso que as sensacións de xogo son boas, e, bueno, a ver se podemos seguir así e tratar de lograr a vitoria mañá en Lugo. O Huesca fala galego, pregunta ao señor Enxou, porque tamén sodes uns cantos, non? Galegos aí. Sí, estamos 4 galegos. Está Ferreiro, Mosquera, Juan Carlos e máis eu. A verdade que sí. Penso que... non sei se sin ser o Depor, non sei se hai moito... Bueno, Celta ten moitos galegos, pero poucos equipos con tantos galegos debe haber.
fútbol Sí, a profesional. verdade é que non debe haber moitos, comparado co Huesca. E ademais, tamén estuvo Pedro Mosquera, non? O sea, tivo bastantes... Non estuvo Pedro Mosquera? Ou estou Sí, confundindo? está ahora. Pedro Ah, Mosquera, está David ahora, ainda está. Ferreiro, Vale, Juan Carlos sí. e máis eu, estamos os 4. Sí. Vale. Bueno, si queredes ir escribindo algunha última... aí está. Pablo, a cañotas, cando erades pequenos os rapaces de Arzúa non lle escapabades. Pablo, a cañotas, non entendo a pregunta, a ver, Pablo, a cañotas, Supoño cando que erades... decir que se escapábamos de ti. No. Si escapabades de min. Supoño. Bueno, a ver, hai de todo un pouco, sabes? O sea, hai días que sí, hai días que escapábamos diante da Guardia Civil, quero decir, o sea, hai días. Hai días para todo, sí. Hai días para todo, o sea, hai días que non se poden contar, pero bueno, Pablo, que a verdade é que é un luxo falar contigo, ainda que fales pouco, entendes? Ainda que non seas un tío moi falador, bueno, pois polo menos préstaste a estas cousas. E vai a pregunta do millón, señoras e señores. A pregunta que todo o mundo está agardando que che faga. Cando, non sei se está por aí, Joana, cando te casas? Porque sei que está a tua nai vendo isto. Cando te casas? Por favor, cásate dunha vez. Con ganas de festa, cañotas. A ver se non te vou invitar despois, Como non vas invitar? Mátate. O sea, vamos, vouche ali a casa. Non tens problema, Como? Vou ali ao piso. Dille a teu irmão que non me invites, a ver que che di. Dille a Nano que non me invites, a ver. Non ven el. Se non vestí, non ven el. Sí, eso é verdad. Seguramente. Bueno, a ver, que? Tes que, en algún momento, tes que... Hombre, en algún momento tocará, a verdade é que sí. Vai tocando, pero non podo dicir nada, é que ten que ser unha sorpresa, senón non ten gracia. Bueno, vale. Pues non digo nada máis, Bueno, de verdade, é un placer falar contigo, mola, a ver se nos podemos ver que este verán, pues non nos vimos. Vímonos de casualidade, en Coruña, de casualidade, porque andábamos todos a mil historias. Así que nada, é un placer falar contigo, Pablo. Son E28, vai empezar un xogo e vame matar se non conecto con xogo, así que Pablo Insa, señoras e señores, mañán xoga contra o Lugo, o seu equipo, o Huesca, por esta vez sin que sirva de precedentes, espero que perdas, vale, por esta vez, sin que sirva de precedentes, espero que perdas. E outra cousa che vou dicir, non teño a camiseta do Huesca, teño todas as túas camisetas menos a do Huesca, aí queda a cousa. Alguna mandarei. Aí queda a cousa. Ahora, en canto te saque daqui, xa te podes desconectar, vale? Paulinho, xa podes facer o que queiras. Pablo, moitísimas gracias, de verdad. Un bico enorme para ti, para a nena, para a Joana, para os cans, para os teus pais, para toda a familia. Gracísimas, Pablo, de verdad. Un bico enorme. Ala. Chao. Un grande, o señor Pablo Inso Blanco, un grande, pero señoras e señores, vai comezar o En Xogo, así que nada, imos ver se funciona. Estivemos facendo unhas probas aí mentre estábamos falando con Pablo Inso e espero que funcione todo ben. A ver se escoito o estudio. A ver, vamos a agregar aquí a transmisión. No, Pablo, ti quítate de aquí. Non me rompa la cabeza. A ver se escoita, porque é que eu teño as miñas dúbidas, a verdad, teño as miñas dúbidas de se vai. Pero bueno, quides comigo en 2 minutiños, mano. Sí que vai! Vamos! Sempre confiando na televisión de Galicia. Sempre hai que confiar na televisión de Galicia, señoras e señores. Sempre hai que confiar na televisión de Galicia. Dios, enormes. Hola, que tal? Saúdos e benvidos un domingo máis o En Xogo, onde resumiremos, por suposto, toda a xornada futbolística desta apaixonante fin de semana. Xa con todas as categorías en xogo unha vez que comezou a terceira federación. Tamén, por suposto, que o fútbol profesional, aínda que teremos que agardar ao luns para saber que fai o Lugo, que recibe o Huesca, e teremos que agardar uns minutiños para saber que pasa no Bernabéu, no partido que está disputando o Celta ante o Real Madrid. Por o momento 4-2. O equipo de Camavinga está perdendo por 4 goles a 2. Foi por diante por 2 veces o conxunto vigués e agora está perdendo por 4 tantos a 2 e ademais creo que acaba de marcar Camavinga. Camavinga! En calquera caso, despois
veremos todo o que ha acontecido nese partido no novo Bernabéu, que se estreou con gol, por certo, de Santi Mina. Saudamos os da mesa. Non sei se Luis Mosquera, que tal? Moi ben, boas noites. Logo veremos que pasa ao final do partido, pero todo indica que vai ser un amago, despois dun bo comezo do Celta. Mosquera, Mosquera. A primeira parte onde o Celta foi capaz de poñerse por diante dúas veces, pero xogas contra o Real Madrid e estas cousas tamén poden pasar, pero a ver que sucede de aquí ao final. Pois no tempo que dedicamos ao fútbol profesional, veremos ese resumo e o resto nunha xornada algo mutilada en primeira por esos aprazamentos. Bueno, imos entrar no xogo, señoras e señores, que a camiseta do Schalke 04 de Pablo Inso. Vamos entrar no xogo a camiseta do Schalke 04 de Pablo Inso. Porque ademais xa non só o fútbol que disputou unha xornada, pois Ai, Dios mío. Pero é que en baloncesto tamén tiñamos un partido excitante. A verdade é que hoxe non sabía moi ben en hockey que gañou efectivamente. Twitch, pois iso con todas as categorías, e iso que esta fin de semana aínda non xogou o Lugo, que ten o seu partido o luns, tamén fútbol femenino. Temos dous triunfos deportivos. Rocío Candal, como estamos? Boas noites, Óscar, moi ben. Bueno, pois iso, que xa temos todo, absolutamente todo en marcha, que era por momentos na redacción, bueno, xa biches, non sabemos onde estamos atendendo. Camavinga ou Cacaña, non sei, non o vin. Gañas de que comezara tamén a terceira galega, e por fin agora están todas as competicións en marcha e nada. Ui, casi marca o Celta, casi marca o Celta. Pois en marcha todas as categorías e tamén en marcha por segunda semana consecutiva. Aí estamos. O Twitch do Enxogo, que xa sabedes que leva Fran Cañotas. Estreámonos pois a pasada semana coa presenza de Vero Boquete. Aí estamos. Hoxe temos a un paisano de Fran, a Pablo Inso, futbolista do Huesca, que bueno, está de baixa por unha lesión, e que tivo a ben, bueno, pois atendernos, está aí con Fran. Enseguida saberemos que cousas lle conta e como vai a película neste Twitch do Enxogo, que xa decimos por segunda semana consecutiva. Vamos alá, vamos a entrar nun xogo. Fran Cañotas e o Twitch, así que creo que é o momento de facer, bueno, pois un primeiro paso con Fran para ver como van as cousas hoxe. Con Vero Boquete estiveron moi animadas a pasada semana. Non sei como vai nesta con Pablo Inso. A Fran, que tal vai a cousa? Vai ben, que tal? Como estades aí polo Estudio 300? Por aquí de maravilla, verdad, con Pablo Inso. É un tío un pouco máis calmado, que Vero, non vos pensedes, é un tío que sabedes que el non é moito de falar, non lle gusta, pero bueno, estuvo nos contando cousas moi interesantes, repasamos un pouco a súa traxectoria profesional ata o punto de agora mesmo, ata que está agora mesmo no Huesca, que está mancado, xa sabedes, rompeu o ligamento dunha perna, despois doutra, o pobre, bueno, cousas que pasan no fútbol. A verdade é que nos quedou unha entrevista, eu creo que bastante interesante. Obviamente falamos de Arzúa, falamos dunha viaxe que fixemos a Alemanha, os colegas todos de Arzúa a velo e a visitalo, pero non pensedes que eu que me olvido da xente do Enxogo, que me olvido das preguntas, non. Teño as preguntas tamén das redes sociais, as preguntas do Twitter do Enxogo. Evidentemente, a primeira pregunta ten que ser polo Celta. Que sensacións vos deixa este Celta de Vigo despois de, pois, agora mesmo ir perdendo 4-2 no Santiago Bernabéu, pero ainda quedan uns minutiños. E tivo aí unha oportunidade moi clara o Celta, non foi capaz de marcar, pero bueno, que sensacións vos deixa o partido deste Celta no Santiago Bernabéu? Sobre a primeira federación, é evidente a pregunta. O sea, foi unha xornada maravillosa para os equipos galegos na primeira federación, porque gañaron, os 3 equipos galegos. Como vedes, que opcións credes que teñen de cara pois a esa categoría, a ese campeonato, ou a poder acadar o ascenso, quen sabe, nunca se sabe. Esta semana, Óscar Benito comezou a segunda federación, estou ben, Comezou a terceira federación. A ver, como vedes a categoría? Que credes que é o que vai pasar? Como están os equipos? Xa sabedes, como sempre, respondedesnos a través do Twitter, se queredes tamén no chat do Twitch, que estamos agora comentando todo, e cando acabe o bloque de primeira, segunda e terceira federación, volvemos a entrar, contamos todo, as vosas respostas, todo o que queirades, podedes tamén pois deixar comentarios a raíz da entrevista de Pablo Inso, o que queirades, todo o que queirades e moito máis nas redes sociais do Enxogo. Ti agora segues, non? Un chisquiño. Sí. Eu aquí hasta as 11 e pico, ata que acabedes ca terceira federación, aquí estarei para vixiarvos de preto, que me dades un pouco de medo. Sí, dadesme un pouco de medo e teño que estar eu aquí controlándovos. Ti si que das medo, Cañotas. Bueno, unha aperta que despois volvemos falar, Despois volvemos falar. Aí está o gran Fran Cañotas co seu Twitch. Despois estaremos novamente con él para que nos dé conta tamén desas respostas de todos os enxogueiros ás preguntas que, bueno, pois que propoñemos no día de hoxe. Despois estaremos co fútbol profesional. Agora a quenda do fútbol galego, que hai moito. Imos co fútbol galego, señoras e señores, pero, como sabedes, aí vai, que non me cago en Dios.
Pero que pasa aí? Isto, claro, isto así e isto así. Bueno, como sabedes, non temos os dereitos da Primeira Federación, o cal é un problema, pero non pensedes que nós aquí en Showitch non o temos todo preparado, témolo todo preparadísimo. Porque para resumirvos todo o que pode pasar e todo o que vai pasar na Primeira Federación e sobre todo o que pasou esta xornada, sabedes que detrás das cámaras temos o queridísimo señor En Xogo. E hai xente que igual quere saber quen é o señor En Xogo. Bueno, pois, señoras e señores, este que van ver agora, este é o señor En Xogo. Hola, En Showitch. Repasamos os resultados dos galegos na Primeira Federación? Que gran fin de semana para os nosos na Primeira Federación. Celta B e Racing acadaron a primeira vitoria da temporada e o Deportivo a terceira consecutiva. Abriu a xornada o venres o filial celeste en Irún, diante do histórico Real Unión. Os de Onésimo afastaron por fin as fantasmas dunha pretemporada cargada de incidentes, lesións, a Covid e moitos cambios no cadro de xogadores. Precisaban dun partido así despois da goleada recibida en Riazor e do empate a nada contra o Badaxoz. E destacamos a tres canteiráns, a Iker Losada, a Gabri Veiga e a Lautaro de León. Nunha primeira parte moi seria e amosando a calidade dos vigueses de medio campo cara arriba, marcharon ao descanso gañando 2-1 con goles de Álex Martín e Gabri Veiga. A segunda parte foi un recital de entrega. No minuto 52, Lautaro de León marcaba o 3-1 e xa no engadido pechou un partido redondo para el, co que peta nas portas do primeiro equipo, anotando o seu segundo gol e o definitivo 1-4. Na Malata, o Racing de Ferrol conseguiu tamén a primeira vitoria da temporada. Logo da derrota no debut contra Unionistas e do empate en Lezama 2-2, os de Cristóbal Parralo deronlle a volta ao gol inicial de Paulo Vítor despois dunha cabalgada tremenda dende banda esquerda. O extremo do filial do Valladolid colleu o balón en medio campo e non parou de correr ata chegar á área de Gazaniga, a quen bateu cun disparo raso. Alentados polos seus xereiros, os ferroláns responderon moi rápido e Dani Nieto aproveitaba unha gran xogada colectiva para marcar o empate logo de bater o seu disparo nun defensor. Na segunda parte, o partido rachou e ambos equipos tiveron opcións para levar os 3 puntos, pero un penalti claro sobre Manzanara permitiu a David Rodríguez ter a oportunidade de marcar o gol definitivo. O de Talavera de la Reina enganou o porteiro nunha demostración de como lanzar unha pena máxima e marcou o definitivo 2-1. O Deportivo segue lanzado na nova Primeira Federación. Sumou a terceira vitoria consecutiva na planilla, diante do Calahorra. Adiantáronse cedos de Borja Jiménez, como xa fixeran en Tudela, e brillou de novo a asociación entre Alberto Aquiles e Miku, os dous goleadores da primeira metade, pero tamén a actuación de Ian Mackay na porta. Na segunda parte, o Depor saíu algo dormido, quizáis pola relaxación desa vantaxe. Os riosanos tiveron un longueiro e algunha que outra opción para recortar distancias. Nese intre, Borja Jiménez asitou a árbore e introduciu a Aguirre, Granero e Noel, protagonistas nos últimos 10 minutos do partido. Aguirre cedeu para Noel e o canteirán de Silleda, que segue de 12, deixou no chan ao defensor cun movimento co corpo de dianteiro experimentado, inusual para a súa idade, e rematou marcando a prazer o definitivo 0-3. 3 partidos, 3 triunfos, 9 goles a favor, 0 en contra. O Deportivo segue ilusionando a afección. Bueno, quedades con cañotas. Un saúdo do señor En Xogo. Que grande o señor En Xogo. Bueno, que vos parece? Gusta vos a idea de que, bueno, pues que teñamos o señor En Xogo así para cubrir un pouco, pois a parte da Primeira Federación, porque a parte, xa sabedes que polo momento non parece que vai a cambiar, non podemos emitir a través do Twitch, así que os resumos da Primeira Federación, pois tédelos na web da CRTVG, ou podedes poñer o En Xogo tanto na web como na G2 para poder velos. Pero nós xa sabedes que de momento non podemos emitirlo. Así que a nosa proposta para vos en Showitchers é esta, o señor En Xogo, que, bueno, igual a alguén lle soa das redes sociais do En Xogo. Pode ser, pero bueno. Vale, non digo nada, señor En Xogo. Non te quedes, non te enfades comigo, non pasa nada. Bueno, como ainda siguen cos resumos da Primeira Federación, teño a idea de mostrarvos pois isto que me suscitou un pouco de curiosidade, que eu non sabía que era así. É isto, a ver se me... Aí está, bueno. Un chío de Mister Asubío no que explicou pois máis ou menos como se escollen as camisolas nos partidos da primeira e da segunda división, no fútbol profesional. Eu non sabía que era así, o sea, eu pensaba que seguía sendo de outra maneira, pero como vedes aquí, bueno, pon un vídeo, aquí mostra un vídeo no que se ve como unha aplicación,
Non vedes como a aplicación, como se fose o FIFA, o sea, como se estiverades xogando ao FIFA ou ao Pro. O sea, é como un kit selector e aí escollen as equipacións. Entonces, ele explica aquí no fío que basicamente o que fan, e ata 2014 esta cuestión resolvíanse durante unha reunión técnica, a mítica reunión, que pasa? Que claro, esa reunión, pues, ás veces daba algún que outro problema, porque a xente, claro, pues imagina, estás aí o tire a frouxa, ás veces tens que levar o pantalón do outro equipo, non mola, sempre hai problemas e tal. Pero bueno, eso, que xeraba situacións incómodas entre os equipos e os árbitros. Ante eso, pois, a Liga decidiu crear o Kit Selector que, bueno, chamas así, de feito, a aplicación Kit Selector, tal, para chegar a un punto en común. Serve para saber que equipacións se utilizarán en cada un dos partidos, no que os clubs seleccionarán a súa proposta e os árbitros revisana con suficiente antelación para que, en caso de que aparecese algún motivo polo que rexeitala, tivesen tempo a modificala e a topar opcións axeitadas para o partido. Este xeito, ademais, os equipos únicamente terían que viaxar co vestiario, xa aprobado, reducindo costes, o sea, o 2 por 1. Increíble, Increíble. O sea, Tebas andivo listo aí, Dixo, monto isto, aforro costes, tal, quedo ben diante dos clubs, Andivo listo aí, Tebas. Bueno, eso, que hai unha vista previa e tal, pero claro, unha vez que pasa isto, pasan o seguinte filtro de aprobación, no que serán, por un lado, o asesor audiovisual da Liga. Quen é o asesor audiovisual da Liga? Por non o sei. Vos que decides quen é o asesor audiovisual da Liga? Probablemente sexa algunha televisión ou así que di, mira, quero esta camiseta ou esta. Ou incluso se falaba moito de temas de patrocinio, claro. Imaginadevos, porque os clubs, por exemplo, o que pasa agora co do Celta, a equipación de Vigo que levaba hoxe o Celta. Claro, hai moitas veces que as propias marcas di, mira, eu quero que me promociones esta camisola, porque ao final o que xogou tamén o Celta B, me parece, esta fin de semana, porque lles interesa xogar con esa camisola, bueno. E aquí anunciaba o 10 de setembro que podería ser a camisola que levaría o Celta na visita do Bernabéu. Así que nada, é un pouco de información, igual non o sabíades, igual sí. Pero bueno, o caso é que eu a verdade que non teño nin idea de que se facía desta maneira o tema de meter... Bueno, xa podemos ir ao estudio, veña, vamos alá. Agregamos isto á transmisión. Aí está, vamos quitar isto. Aí está. Veña. Non me vaciles, señor Enxogo, aí está. E xa temos a maquinaria da Segunda Federación funcionando a pleno rendemento esta fin de semana con 4 partidos dos equipos galegos como locais. Os resultados foron estes, Arenteiro, un Langreo. Enorme Compostela, Enorme Compostela con ese 3-0. Sei que non xogou moi ben, polo que me dixo o señor Enxogo, pero... Coruxo 1, Unión Adarve 2, Ximnástica... Pois sí, sería unha boa para o fútbol regional ou para o fútbol base. E Marino 0, Arousa... A verdade é que sí. A verdade é que sí, E comezamos polos partidos que se xogaron esta tarde, sobre todo por esa contundente vitoria da Sociedade Deportiva Compostela por 3-0 diante do Palencia. Un Compos que demostra ter moita dinamita en ataque, en ataque e no centro do campo, porque este gol de Jordan é para ver unha e outra vez repetido. Este tivéchelo nas categorías inferiores do Celta, Mosqui? Vaya golazo, Ensinaches a tirar as faltas? Vaya golazo. Non, me enseñou el a min. Sí, sí. A verdad que bo xogador, un bo fichaje para Compostela, un xogador de medio campo que se compenetra ben, e creo que o Compostela é un equipo que é capaz de solucionar os problemas que ten no mesmo partido, porque tampouco lle o puso fácil o adversario. E que iso é certo, porque o resultado podemos consideralo como un pouco enganoso. Xa vimos unha ocasión de Edu Gallardo, despois a piques estivo de rematar Escudero, un centro de Primo, aquí imos ver unha boa intervención de Pato Guillén, que foi un encontro moi igualado. Foi xusto que me dixo o señor Enxogo, Foi esta, a acción do 2-0 a prol da Sociedade Deportiva Compostela, o gol marcado por Primo. Eu creo que o gol... Aí está, Primo. Porque... Primo. Cantas veces o xogador despois de fallar un remate baixa os brazos, pois Primo non baixou nin a cabeza. Ese remate de cabeza parece imposible. É increíble. Sí. Que foi capaz de impulsar. Que remate. Mira.
Pumba, vaselina e para dentro. Que bonito. O gol da xornada, ou un dos goles da xornada. Moi ben, moi ben. De aí, o bueno, e vedes, 5-2 gol de Benzema de penal. 5-2 o quinto de Benzema. Foi dun dos xogadores de ahora sí que está complicada a situación, Ahora sí que está complicada. Dispuxo de grandes oportunidades para meterse no partido, sobre todo esta ocasión, clarísima. Pero aí está o Compos que na segunda metade meteu un xogador que non comezou de inicio, como é Fer Beltrán, que é outro deses centrocampistas que ten moito olfato goleador. Aquí rozou o 3-0. Un 3-0 que chegaría nesta xogada. Xogado contragolpe, penal cometido sobre Salado. Penal, xo di Gustavo. Vai a marcar, pois un Gusvarelismo. especialista que ten o Compos no terreo de xogo. Ten que sacar de tarxeta os dous, non? Sí, Gusvarelismo. Un dobre penal. Como sabes, son gusvarelista. Pablo Antas e ollo o que comenta Rodri. Despois de ver o partido, non estaba contento e igual fala de trocar o rexistro pro Compostela. Lo que me da rabia es que yo creo que entrenamos de una determinada manera y que el domingo no somos capaces de llevarlo al campo, ¿vale? Entonces, ya te digo, hoy estoy, por una parte estoy disgustado porque pues no menos creo mal. Pues menos que mal. estemos demostrando lo que realmente somos capaces de hacer. Evidentemente asumo la responsabilidad y considero que es culpa mía porque los chavales han corrido muchísimo y han dado lo que han tenido, pero bueno, sí que me voy con la sensación un poco agridulce de que bueno, de que tenemos que hacer muchísimas más cosas, ¿no? Imos ali cas promocións, acoplar as fichaxes. Veña, que botamos un partido a semana que vendo Compos. Acoplar as fichaxes, buscar a mellor versión. Vamos. Veña. Eso es. Sempre me encantan as promos, non sei por qué. Vencer afianza o proxecto. Vamos, o proxecto do Compostela. Compostela Móstoles, domingo 19 ás 5 da tarde, na G2 e na web do CRTVG. Dos partidos seguidos do Compos como local. Por certo, acaba de marcar o quinto gol o Real Madrid diante do Celta. Bueno, gran nova a vitoria do Arousa no campo do Marino, pero moi mala nova porque pode perder a dous xogadores de longa duración. Primeiro, lesión de Alex Cobo do porteiro. Ademais, estas lesións son as que poden ser máis graves. Mañá haberá probas e coñeceremos o verdadeiro alcance. E despois, a lesión de Robert, que xa tiveron un problema no ligamento de longa duración e o Gallano non sexa outra lesión grave. Bueno, as boas novas para o Arousa, que gañou por 0-2 nun campo tan complicado como o de Miramar, o do Marino de Luanco, con golazos como ese que paga pena ver repetido unha e outra vez de Julio Rey. Que golazo, como lle golpeou aí co interior. Foi o xogador que entrou por Robert, pero Julio Rey é un xogador de moitísima clase. E o 0-2 definitivo, anotado por un centrocampista, fichaxe importantísimo do Arousa, que se estreaba con esa camisola. Marcou Alberto Martín, 0-2 de momento, 6-6 pro equipo de Xurxo Otero. Pero sí que es cierto que bueno, pues no estamos con balón bien, pero sí que el aspecto defensivo por parte de todos es francamente bueno, y eso bueno, pues es un paso importante para seguir creciendo, ¿no? En Carballo, empate entre o Bergantiños e o Ceares, e iso que o partido só tivo unha dirección. Esta foi a mellor oportunidade do Ceares nun despexe de Santi Canedo, que o Ceares petou en cueto e envelenouse. Era un partido que había que ganar había que gañar este partido, un feixe de oportunidades, había que gañalo. Non houbo efectividade das mellores. Esta de Uxío, a parada do porteiro do Ceares, pareceme increíble. Ese remate de Uxío estaba dentro e ainda me estou preguntando como puido rexeitalo o porteiro. Un dos xogadores máis destacados, Alex Boedo, que é o que fabrica esa xogada que vai a rematar Carlos López. E na segunda metade intentou uno de todos os xeitos o Bergantiños, pero unhas veces a defensa, como nese remate de Uxío, noutras o porteiro, meteu trocos Lemos, variou todo o que se pode variar, pero non había maneira. Non había maneira. Cando non queren entrar, pois outro día xa perderon, un partido no que o Bergantiños xerou moitas oportunidades, pero non había que comezar a sumar, porta contraria.
estamos vendo como foi unha, outra, esta primeiro de Carlos e despois o remate final de Uxío, aí salvado in extremis por Guillo, porteiro do Ceares. Increíble que non entrara ninguna. Bueno, pois non entrou, así de amolado estaba Lemos. Como non se cabría nada, Lemos. Bueno, foi un resumen moi sinxelo. Eu creo que foi unha acoso sin derribo, non? Calquera ocasión que chegara, non sei, antes da primeira hora de partido, eu creo que íbamos a ver un partido moi diferente. Bueno, pero a prisa, a necesidade que nos impoñemos nós, non? De querer ganar, de non ser conformistas, bueno, pois fixo que tuéramos moitas situacións, pero nos faltou un pelín de claridade. Imos xa cos partidos que se xogaron esta mañá. O Pontevedra tamén aliou un pouco. Bueno, empezou, remontou, e ao final de momento está apostando por Charles como dianteiro centro e deixa Rufo no banco. O que pasa é que houve un partido con Rufo e Charles e outros en el no terreo de xogo do Móstoles. Bueno, unha oportunidade clarísima a que perdoou Romai e despois prácticamente na seguinte xogada o 1-0, minuto 25, anota o lateral do equipo madrileño Gassama. Así rematou a primeira metade, con ese 1-0. Rufo era un partido moi especial para ele. Eu creo que xogara no Móstoles, tiña aí a toda a súa familia e seguía aí agardando pola súa oportunidade. Se Rufo e Charles, se a gol dos dous. E que foi o primeiro que aconteceu con Rufo no campo? Pois pasa Rufles goleador. Mira. O dianteiro fabrica... Mira, pimba! Que golazo, tío, que golazo. Impresionante. Que golazo, eso sí que é eso, aproveitar Pois termina ao máximo as oportunidades. Primeiro a pelexa e despois a clase. Increíble, a ver, eu increíble. creo que a moitos adestradores lle gustaría ter este problema, non ter a Rufo e a Charles xuntos, porque son dous xogadores importantísimo, non? E que fíxate agora o remate de cabeza de Charles, se antes víamos o remate de Primo que parece que lle daba co pé, a que velocidade foi ese remate de Charles que... Bueno, por certo, teño que dicir que o Liceo é campeón, que non o dixen antes, é campeón da Supercopa que gañoulle 3-2 ao Barça, O sea, que o Liceo campeón da Supercopa de hockey sobre patins. Oh, no. Con moito suspense acaba chegando a Álvaro Portilla que fai o gol do empate. E isto deixa o Pontevedra con 2 partidos e 2 empates. E seguramente merecese máis en calquera dos 2 encontros. Que mal. Non o vire. Veña, vamos ca promo. Venga, vamos ca promo do Pontevedra. O Pontevedra conxuntar as incorporacións. Para mandar unha mensaxe. Conxuntar as incorporacións, mandar unha mensaxe, vencer en Pasarón. Que é o próximo que lle pasará ao Pontevedra? Saberémolo o domingo 19 ás 5 da tarde diante de Leganés B, na G2 e na web da CRTVG. Xa viron vostedes ese partido do Pontevedra que veremos en directo na web da CRTVG. Rematou o partido no Santiago Bernabéu con ese resultado de Real Madrid 5, Celta 2 e nos vemos o que pasou en Espiñedo, partido que pudemos gozar hoxe pola mañá en directo na nosa segunda canle, un partido no que debeu, tivo que gañar o Arenteiro, sobre todo polo que fixo nos primeiros 45 minutos. Comezou deste xeito, co tanto marcado polo central Manu Mariña, e despois ocasións clarísimas. Esta primeira é de Adrián Cruz. Ademais, como axusta o timing para executar ese lanzamento. Despois, o remate de Silas en porteiro. El tiña o claro, pero acabou rematando demasiado alto. Un dos xogadores que chegou a última hora no mercado. Dende a canteira do Celta, Raúl Blanco. A piques estivo de facer o 2-0. E xa na segunda metade mudou a decoración. Este que avisa aquí para o Langreo é Pana. O seu remate marchou desviado. E no minuto 81, vello coñecido da afección do Pontevedra, da afección galega, Jorge Fernández, que con moita sorte, diría eu, fai o tanto do empate. Porque mete o centro, chega o rexeite, volve a facer un centro e acaba rebotando, eu creo que acaba rebotando nun xogador do Arenteiro. Que desastrillo. Por onde entra ese balón?
Ainda tería unha última ocasión o equipo do Arenteiro con esa chegada dende a banda dereita dun clásico como é Víctor Emil. Chegou á liña de fondo, pero faltoulle dar o último pase. Empate a 1, no Arenteiro mereceu. Que pena. Bueno, probablemente o equipo fixo un esforzo merecedor de haber encontrado os 3 puntos, pero isto é a segunda vez. Temos tamén que... Non, é a segunda federación. Temos que crecer como equipo, justo, parte do proceso, estamos iniciando o camiño. Veña, va. Neste caso, o Langreo nesto levanos vantaxe, e tamén, pois, po futuro, temos que valer para aprender, quedarnos co bo, mirar o negativo que foi pouco, e seguir mellorando e indo para adiante. Está ben, Fran, justo, veña, non pasa nada. E imos co partido que xogaba o Coruxo na casa diante que estaba mirando o campo e non vía, ese non é o campo do Coruxo, está xogando no campo do Pontellas. E aí onde vai a xogar, pois non sei, 3-4 meses a primeira parte do campeonato. Un Coruxo que se atopou, sobre todo cun xogador letal, chamase Nouman, o número 9. Nouman, espectacular, Mirade que gol, mirade que gol. Este grupo primeiro da segunda federación é que é capaz de facer cousas como esta. Que golazo. Este gol é increíble, maravilloso. Despois o propio Nouman faría o 0-2, unha recuperación. Eso, chat, que vos pareceu o partido do Celta? Veña, que vos lemos no xogo. A xente que estivo pendente do Celta tamén, a través da tele, onde poidera ver, estivo tamén aquí no stream, como debe ser. Que lle pareceu o partido? Veña, que o lemos no xogo. Vamos alá, veña, uns comentarios aí, soltademe uns comentarios, que sorteo queixo de Arzúa, mando queixo de Arzúa. Dous partidos e suma 2 derrotas. Iso sí, quedámonos co gol de Chiqui, se o de Nouman foi bonito, o de Chiqui tamén extraordinario. Veña. De pocas situaciones o de situaciones a lo mejor poco favorables al rival, pues nos están haciendo goles, llevamos 4 goles encajados en partidos. Yo creo que para un equipo como Coruxo es mucho, hay que mejorar esa situación y a partir de ahí pues creceremos como equipo. Veña, xente do chat. Dixen Pontellas, non, Ponteareas. Imos coa clasificación da segunda federación. Gusbarelismo en Bea. Gusbarelismo en Bea. 2 vitorias con 4 puntos o Compos. Despois atopamos o Pontevedra. Podes responder aquí se queredes no chat do Twitch, Gusbarelismo. E para vermos os outros equipos galegos temos que ir un pouco máis abaixo na clasificación, porque o Bergantiños e o Coruxo están en postos de descenso. Bergantiños cun punto, o Coruxo sen puntuar. Bueno. E imos tamén co repaso da terceira federación. Veña, que se estreou a terceira. Aí está. Somozas 2, Arzúa 0, Alondras 2, Arnoia 1, Barco 2, Silva 1, Xuvenil de Ponteareas 1, Somozas 2, Sofán 1, Rápido de Bouzas 1, Fabril 0, Arzúa 0, Ourense Clube de Fútbol 1, Noia 3, e Choco 1, Viveiro 1, descansou o Polvorín. Equipos impares este ano na terceira federación que comezou dun xeito no tocante ao resultado sorprendente porque quen é o primeiro líder? Saiu do partido do campo do Coutro entre o Ourense Clube de Fútbol Isto foi un... Pero seguro que ninguén agardaba que o primeiro líder da categoría fose un recién ascendido como o Noia. E vai a meritazo este triunfo para o Noia que se adiantou... Perdeu o Estradense, sí. Perdeu o Estradense, bueno... Xogador que o ano pasado estaba no Bergantiños e que aproveitou o Arzúa tamén perdeu, o Ánxela. De Marqueta para facer o 0-1. Ánxela 77, sinto ben, pero bueno. Estamos todos así, somos varios. Carreño e marca dende o centro do campo. Ese sí que é un gol. Aí ve o porteiro adiantado. Que precisión. Marqueta. Vaya golazo marcado por Elier. Púxose cun 0-3 o Noia, os 2 primeiros goles de fichaxes desta temporada. Bueno, que dis? Hugo García, este xa estaba na anterior etapa do Noia en terceira división. Sí, salí no Malicia. Que este ano volveu a construir outro proxecto moi interesante. Salí no Malicia, Pallares, pode ser, non vou decir, pero pode ser que salire, sí, pode ser. Por Charlie con ese remate que foi a toda... Pode ser, non digo que non salís. Despois dirános Fran Cañotas cal é o principal candidato para gañar esta temporada en terceira federación. No, o Arzúa claro que non. Eu estaba vendo moitos votos para este Somozas, que se impuxo na primeira xornada por 2-0 o Arzúa. E é que o Somozas segue mantendo
Pablo Rey, Marcos Álvarez, que é o que fai o 1-0, bueno, mantén o bloque do ano pasado e mellorado con xogadores como Santi Gegunde, que mal. 2-0 no minuto 81. Bueno, hai que, de momento é demasiado cedo, pero Somozas... Manu Casal non está no Arzúa xa. Comeza gañando por 2-0. María, non está. O ano pasado que estás poñendo aí, Manu Casal. Manu Casal non está no Arzúa xa. O de Melide... Comeza con boa pinta este proxecto dos Somozas. Unha pena. Partido en Abegondo, partido que enfrontaba o Fabril e o Racing Vilalbés, un partido condicionado por isto que aconteceu. Como corre. Minuto 15, expulsión, cartón vermello para o Capi, para López. Cartón, López, despois que pasou, Rocío, que non conseguiu marcar ningún dos dous equipos. Non, no primeiro tempo que malia estar que un xogador menos o Racing Vilalbés controlou bastante ben o partido, de feito foi quen de xerar moitas situacións de perigo sobre a meta de Alberto Sánchez. E no segundo tempo levou a iniciativa con balón ao filial, pero o Racing Vilalbés estivo moi serio en defensa, apenas lle concedeu ocasións e finalmente chegouse un 0-0, reparto de puntos e primeira xornada, xa digo, de dous equipos que aspiran á parte alta. Mestre contra o alumno, Óscar Gil Sanz contra Simón Lamas. Aí non sei se se chivarían as tácticas antes do partido porque teñen moita confianza. Bueno, empate a 0. Un partido así só podía sair un empate a 0. Eu creo que non o pactaron. Empate a 0 nesta estrea do Deportivo, este equipo que ten a base ou que ten unha boa base con eses xogadores que a temporada pasada foron campións de España en xuvenís. Mérito tamén pro Racing, que xogou con 10 durante, se contamos os engadidos, máis de 80 minutos. Seguimos con golazos, é que non sei se haberán noutra xornada... Empezou ben, Sí, é que fixádevos o que fai Óscar Martín. Que gol. Rectifico, este é o mellor, de momento. O mellor que o do medio do campo... Para min, sí, este é moito máis difícil. Óscar Martín é un xogador cunha clase terrible, o Barco conseguiu retelo esta temporada, comeza forte, marcou 2 goles en 10 minutos. E que este foi o partido co que comezou a terceira división, que aos 10 minutos xa ia gañando Barco por 2-0 e aos 20 minutos xa marcara o Silva o 2-1, este tanto marcado de cabeza por Alex Melide. Comezou con forza a categoría, eu creo que nos imos divertir nesta terceira galega. 2-1, victoria do Barco. E imos co que aconteceu con equipos que se estreaban na terceira. Primeiro o Arnoia, que xogaba no campo dun clásico como é o Atlético Arnoia, dos Pementos da Arnoia. Da Copa Federación. Podrían ser o Pemento picante. Un gol do outro clásico, como é Aitor Díaz, que sempre nos achega os seus 4, 5, 6 goles. O Pemento da Arnoia. Teñen que ter un mote así, non? Se un alcume. Habría que poñer un alcume así. Gol que vai pasar a historia do Arnoia, primeiro gol na terceira división. E o definitivo 2-1, e que foi o mesmo guión que o Barco. En menos de 20 minutos marcáronse todos os goles do partido. Esta xogada que acaba cun penalti, un penalti transformado por Jesús Varela. O Pemento mecánico, podría ser... Non, é que iso xa é o queixo mecánico, xa é o Arzúa. Non me digas o Pemento mecánico, si o queixo mecánico xa é o Arzúa. Hai que buscar outro nome. Eu que sei. E acabamos o repaso, pois, pola festa que houbo... Que sei, poñeríalle, non sei, o Pemento verde, porque son verdes os Pementos da Arnoia, excepto que esperes moito, se agardas demasiado, póñense vermellos, pero... o Pemento verde. E onde os saques de banda son... Xogando Pemento verde. Son determinantes. Xogando Pemento verde. A típica xogada que... Pola banda dereita. Pode quedar ben. Todas as categorías. Non. Pois ese gol marcouno Raúl Díaz, capitán, 42 anos, e que vai pasar a historia do Sofán como o primeiro xogador que marca un gol en terceira división. E quen empatou? Pois exxogador do Arousa, Rolando Sanabria, que aproveitou ese rexeitamento a saída dunha falta para facer o definitivo empate. Fixo ben, levantou. O Pemento doente. O Pemento doente é boísimo. E así está a clasificación. O Pemento doente. Moi bo, gústame. Unha xornada, pois os que gústame o Pemento doente. Veña, aquí imos entrar nun xogo antes de pechar o stream. Xente, veña, vamos. Xogou Arnoia, Silva, Estradense, Ourense Clube de Fútbol e Arzúa.
Pechando a clasificación. Máis condensado, Óscar, eu creo que imposible. Isto xa é... Pechando a clasificación. Agora imos a, sempre o decimos, imos a ampliar un pouquiño os resumos para que a xente, pois, nas Pechando a clasificación o Arzú, vexa un pouco máis polo miúdo que pasou en cada un dos partidos. Podes facerlle a pregunta, Timi, que tiñas unha dúbida para Gustavo. Mi madriña. No caso de que xogaran Bergantiños o Fan, por quen irías? Ah! Non te voy vindo mal. Nada. E na piscina non o que acabas de facer. Moitas grazas, Gus, polo repaso. E así será todas as semanas. Sí, así será. Vai ser difícil acabar antes das 11, pero intentaremos asustando un poquinho, certo que habrá veces que haberá derbis na segunda federación. Se nos facilita o traballo, iso vai, pero vai ser complicado. Pero é que o ritmo, máis ritmo é difícil, Moitas grazas, Gus. Óscar. Pasa boa semana, verémonos a vindeira fin de semana para seguir co repaso ao fútbol galego. Agora, antes de ir co fútbol profesional, temos que ir de novo con Fran Cañotas e o seu Twitch, porque ten que responder a esas preguntas, bueno, e comentar o que el queira, que para iso está aí, ten todo o dereito do mundo. Fran, que nos contas? Claro, é que ademais, mira, son as 11:06 minutos e eu xa teño que ir pechando o stream. Eu non estou todo o día para vos, ou como pensades que vai isto? O sea, eu teño tamén familia que atender na miña casa, ou que pensades? É broma, que estaban comentando aquí polo chat, estábamos poñendo, pois, alcumes o equipo da Arnoia, non? O Atlético Arnoia, por exemplo, non sei, o Pemento Doente, decían por aí que lle podíamos poñer, o Pemento Verde, non sei se aí no plató se vos ocorre algún alcume, porque decían o Pemento Mecánico, pois como que non queda moi ben, non? Porque xa hai o Queixo Mecánico, que é o Arzú, entonces quedaría un pouco así. De todos os xeitos, eu sei que outro día Timi non escoitou que a xente lle dixo, dende o stream, que ten que cambiar o estilo de pelo que ten que cortar o pelo, Luis Timiraos. Nós somos gusvaleristas e miroaístas, e que fai iso pola xente que te sigue a través das novas tecnoloxías, a través do Twitch, eu que sei, pois, deixa o pelo así curtiño, sabe, rapa un pouquiño, non sei, non te atreves? Terei non en conta. Non prometo nada. Eso é que non o vas facer nin de broma, non? Eso é que non o vas facer. Bueno, imos repasar o que nos comentaban nas redes sociais sobre o Celta. Falábamos de que sensacións vos deixa o Celta de Vigo e temos un chío da Boa Celeste e dicía, final no Bernabéu o Celta perdeu 5-2. Polo visto, no campo merecíamos encaixar 5 goles, pero o Celta mereceu meter 4. Pensemos en que para a semana empeza a nosa liga. Poñámonos serios e a traballar, e as excusas xa remataron. Tamén facíamos preguntas sobre a Primeira Federación, como vedes aos equipos galegos. E aquí estamos co eterno debate. Hai moita xente que nos está falando sobre os dereitos, que queren ver os partidos da Primeira Federación. Non podemos emitir os partidos da Primeira Federación. Non é porque non queiramos. É que non podemos, polo menos polo momento, pero sí que nos apuntaban. Penso que os 3 estarán entre os 6 primeiros desta temporada, así que, a ver, eso era o que decía a de Lavadores. E por último, sobre a terceira sí que houve moitísima participación, porque claro, como empezaba a temporada, pois a xente estaba quentiña e tiña ganas de comentar as cousas. Por plantel, decían os Lavadores, penso que o máis forte é a Unión Deportiva Somozas, decíanos Fernando Corredoira. Estará moi igualada, pero creo que os Somozas pode gañalo. O Somozas, aínda que desexo que gañe o Estradense, decíanos Raymond. El aprendizaje, que decía, vai gañar o Xuvenil Ponteareas, decíanos Xana, Somozas ou Alondras. Xosé Ramón Montero, o Somozas, Sancho, o Noia, que falabades do Noia que é o sorprendente líder, bueno, pois o sorprendente pecha cancelas é o Arzúa de Fran Cañotas. E por último, o Pacho, que decía tamén a Unión Deportiva Somozas. Xa vedes que hai bastante consenso respecto a que o Somozas vai ser o equipo gañador da terceira división, pero todo pode pasar. Eu confío en que nese derbi entre o Sofán e o Bergantiños algún día se teña que posicionar o noso queridísimo Gustavo Varela. Vai ser complicado, Fran, porque non se molla demasiado, como dixo aí Timi. Pensaremos no alcume para o Arnoia, non te preocupes, Vale, veña, adiante. Que pasa para vender a semana? Xa estás pensando nun convidado? Sí, xa estou pensando no convidado que vou traer, pero non o quero desvelar, porque de momento ainda non o teño pechado e tampouco me quero adiantar. Pero sí, xa estou pensando nalguén. Vai estar interesante, se ven. Perfecto, moitas grazas, Fran. Pasa boa semana e que sigan aí os éxitos co Twitch do En Xogo. Moi ben, un biquiño. A Fran Cañotas e, por suposto, a todos os que os conectades a ese Twitch do En Xogo que comezamos aí. Bueno, pois aí está. Rapaces e rapazas, xente que estades por aí no noso stream, bueno, acabouse xa, porque van co fútbol profesional, xa sabedes como vai o conto, non temos tempo para máis, sei que estivestes comentando por aí ao final, teredes algún día un enxogo que non sexa só de fútbol, estaba vendo por aquí, aí está, teredes algún día un enxogo que non sexa só de fútbol.
xa houbo, e depende un pouco da época do que poidamos facer ou non, hai un enxogo polideportivo que vai despois do enxogo. Agora mesmo non hai, pero sí que houbo épocas que o hai, quen sabe se o podemos recuperar. Vexo que está poñendo tamén a xente, xa podían facer un enxogo do futsal, outro de básquet e outro de balonmán. A verdade é que sí, pero temos os recursos que temos tamén, o sea, os recursos son limitados e ao final intentamos facer o mellor posible. Cando facedes o especial do Liceo, haberá que facer un especial sobre o Liceo, despois de gañar a Supercopa 3-2 diante do Fútbol Club Barcelona. En Viveiro lévase así ou o qué? En Viveiro lévase así ou qué? Non entendín isto. Vale. O pelo... Vale, Dios, estou xa mima, estou a ir para a cama. Tenedes algún día enxogo de petanca? Tamén podemos facer algún día un enxogo de petanca, por que non? Sí, hai no que facer, é da billarda tamén, é do fútbol gaélico. Ai, Dios, a TVG non lle interesa ter tantos partidos. Non, é que non podemos votar máis, o sea, votamos todos os que podemos. Non podemos votar máis, é imposible votar máis partidos, o sea, non podemos, de verdad, non é que non queiramos, é que non se pode, non damos para máis. Non damos para facer máis cousas, é a realidade, o sea, é o que hai. Bueno, xente, de verdad, que moitísimas gracias por estar aí outro domingo máis. Espero que vos gustara a entrevista con Pablo, que vos gustara tamén o enxogo. E, ollo, porque veñen, agarradevos á cadeira, porque veñen curvas, porque os convidados que veñen e as convidadas que veñen nas próximas semanas, eu creo que ides disfrutar moitísimo, vale? Xa sabedes que agora están co fútbol profesional, coa primeira e segunda división, quedades pois coa ligazón que a deixaremos agora aquí nos comentarios do chat, por onde este o chat, que agora mesmo non sei por onde está saindo, pero por aí estará o chat, tamén o podedes ver a través daqui dúas, vale? Un placer enorme estar con vosco, de verdad, moitas gracias, vémonos o venres que ven, aí tedes, mira, a ligazón, tedes aí a ligazón e ademais vai aparecer tamén no chat. Señoras, señores, vémonos a semana que ven. Chao, chao. Animando, soñando, xairos cantando, correndo, xogando, chorando. Xa sai o equipo, sufrimos contigo, comeza o partido xa. Hai moito máis en xogo do que podes imaginar. Unha ilusión en xogo, todo o mundo quere gritar. ¡Wow!